O goberno local busca rematar co tráfico de paso pola rúa do Gorgullón. Tras as obras de peonalización da vía, moitos vehículos empregábana para evitar pasar por Eduardo Pondal. Agora o Executivo reorganizará a circulación na zona para reducir este tránsito. E observamos que efectivamente hai certo tráfico de paso que ten toda a pinta de que está esquivando a rúa Eduardo Pondal. Ademais, é un tráfico que se produce sobre todo en hora punta, non hai máis que ir por ali e ver como se produce a principio da mañán e a mediodía, non? Fundamentalmente. Con unas velocidades de circulación que non son de media, non son moi altas, están 22, 25 km, pero se supone que hai algún vehículo que vai incluso máis rápido. A intención é que só circulen polo Gorgullón os vehículos de servizos e de residentes. Para elo, farase un corte na metade da vía, á altura da Rúa Muíño, que dá acceso ao Paseo dos Gafos. Instalarase un pivote que dividirá a rúa en dous treitos, un entre a zona das estacións de autobús e tren e Muíño e outro entre ese punto e a saída por Eduardo Pondal. Aquí o que buscábamos era un espazo de altísima calidade urbana, ademais de poñer en valor o patrimonio que é o Camiño de Santiago e, polo tanto, respetar o camiño e que Pontevedra sexa a cidade de todos os camiños que levan a Santiago que mellor trata aos peregríns cando atravesan a nosa cidade. Ademais de que as veciñas e veciños desa rúa, como digo, teñan un espazo de altísima calidade urbana. Os vehículos poderán circular entre a Avenida da Estación e a Rúa Muíño, entrando pola estación e saindo pola Rúa da Moa ata Eduardo Pondal. Para acceder ao resto da Rúa Gorgullón só poderá facerse pola travesía Eduardo Pondal, con sentido baixada. É unha reforma coherente, fácil, sencilla, que se entende a primeira. Todo o mundo pode entrar e sair cómodamente do barrio e incluso había unha queixa, se dices que sodes do barrio, había unha certa queixa, un ruxe entre os veciños, non había máis que ir por ali e escoitalos, que lles quedaba, tiñan que circular moito tempo polo Gorgullón coa versión anterior. Eso solventámolo facendo dous circuitos distintos. Mañá o Concello comezará co reparto de información pola vía. As restricións poránse en marcha a partir das 8 da mañá do luns 24 de febreiro.